Marcos é a persoa que está buscando o amor esta noite en Aquí Hai Mambo. Marcos, cóntame, que tal te trata o amor? Dirías que ti es unha persoa romántica? Son romántico, pero non teño suerte, que queres? Lamentable personaxe, pero non pasa nada. Porque temos aquí dúas candidatas de primeirísima categoría que van loitar de maneira enfervorizada polo teu amor. A primeira candidata ven de Tui, encántanlle os solpores, os paseos pola praia e cortar as unllas dos pés no salón. Ela chamalle a iso retocar as puntas. Un aplauso para Uxía. Uxía, ves ilusionada? Moito, moito, Miguel. Crees que esta será a túa oportunidade de atopar por fin o amor? Estou desexando, estou aberta a todo. Oh my God, Uxía, que ven como pico dunha prancha. Dios! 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 A seguinte candidata ven de Fisterra. Busca un home o que poder estoupar os grans das costas. Ou, como ela di, xogar ao buscaminas. Un aplauso para Alba. Alba, disposta tamén a topar o amor ou ves buscando un esclavo? Eu veño buscando guerra, Miguel. Dios! Como ve, Marcos? Eu son máis ben pacífico, pero Marcos, te van a reventar, Marcos. Bueno, cal é a túa primeira pregunta para Uxía? Bueno, Uxía, si pudieses cambiarte por alguén e vivir un día enteiro a súa vida, quen sería e por qué? Que pregunta, Marcos? Pois o teño clarísimo. Si podo cambiarme por alguén sería por Georgina Rodríguez, a muller de Cristiano Ronaldo. Hombre. Porque é que a min encántame os ibéricos. Gústame o diñeiro. A pobreza dame alergia. Eu quero un home que me manteña, que me pague todo. Que me poña un armario de 30 metros cuadrados para todos os meus bolsos. Que me poña un jet privado, aparcado a porta da miña casa, pois un día quero ir un domingo, comer un polvo a feira o Carballiño, pois vou no meu jet. Se quero tomar un café a Coruña, vou no meu jet. Aforro atasco e as peaxes, e me sai máis barata a gasolina. Eu quero luxo. Quero luxo. Di que sí. Di que sí. Claro que sí, Uxía. Ninguén mellor que Marcos para garantizarte un buen polvo de domingo, ya lo verás. Xa o verás. Marcos, que pregunta tes para Alba? Alba, si un amigo que temos en común quixera ligar contigo, que farías? Ai, pois moi fácil. En Fisterra temos expresións para todo. Todo o que veña á rede é peixe. Todo! Pero, porque, claro, mira, contoche, eu son unha muller moi previsora, son unha muller que ten plans. Entón, hai que ter plan A, plan B, xa si pode, plan C, plan D, plan E, todos os plans, todo. Moi ben. Todo. Moi ben. Cando chegues a Z, topas a Marcos, claro. Sí, señor. Non Está o vin, ben. non sei. Está ben. Bueno, agora imos a coñecer mellor as dúas candidatas, Marcos. Sabes a través de que? A través do seu amuleto, de esa cousa que elas teñen e que lles dá sorte. Imos ver cal é o amuleto de Uxía. Isto, hostia. Isto sempre vai contigo? Sempre. Dame moita sorte. O sea, daide moita sorte. Bueno, vou a amosar a Marcos. Marcos,
Está xente agora dándolle a pausa na casa. Ui. E dándolle para atrás. Está xente agora dicindo, hostia, que non atopei o momento, voulle dar para atrás. Que che parece o amuleto? Bueno. Hai amuleto aí, maravilla, cabrón, para pasarlo bien, Oh, aquí. Aí hai amuleto para fosar nel, Aquí, cuidado, Imos ver o amuleto de Alba. Alba, por favor, cal é o teu amuleto, esa cosa sagrada que sempre vai contigo? Que nunca... Isto é do Skinker, É que non teño palabras, o sea... Explícame cal é o teu amuleto, entón. Isto é, agora levase moito facer de Skinker, non sabes? Sí, sí, Skinger sí. Sí, sí, sí. Skinger sí. Como Isto, decía... sabes, é o plan Z. Ah, amiga, claro. Cando eu che decía que era unha muller moi previsora, era por algo. Cando xa me fallan, el A, el B, o Z nunca falla. No, no, e Z nunca... O Z nunca falla. No. E ten unha batería de larga duración. Non me digas. Sí, pero hai que ter moito cuidado, Ah, Hai que estar entrenado. Non Isto me ten digas. modos. Claro, hai modos. Isto fai... O pode facer. O pode facer. E xa ten modo experta, Sí. que é aspersor de jardín, que fai... bueno, pues, Ollo. É unha recomendación. Ti te acordas unha serie que había hai moitos anos que eran os cazafantasmas? el viejo es Carlos. Eses levaban unhas mochilas que chupaban os bichos que facían. Sí, é verdad, sí que te así para dentro. Bueno, pois, claro, isto cando xa metes modo aspersor de jardín, estás perdido. Eso chupa para dentro que Houve xente que quedou aquí. Non sei. No. Bueno, pois... Déxame. Vai no ver... Ten que velo él, claro, para saber de ti a través do amuleto. Xa vas... Por non. si, por si. Non. Sale, rapaz! Uxía, muller! Ai! Que te sacou o preservativo Tranquilo. al Non, estás necesitada. Marcos, prepárate. Dilla Cristiano Ronaldo. Bueno, que este se é o confiou, amuleto. carai. Si, isto non para. Marcos, dígoche unha cousa. Está recién salidito. Madriño. Isto que é unha afeitadora ou... Sí, ese, sí. Non? Sí. É para afeitarse. É para afeitar, mira, é para afeitar os pelos da nariz, mira. Esto, se Alba é a muller de tu vida, este é o teu meirande competidor. Exactamente. Este non falla, Marcos, e ti... No, eu nada, eu xa Que tristeza. disparo menos cunha escopeta de feria. Bueno, e por último, imos ir un paso máis aló como amor e cego, imos te tapar os ollos, pon aí ese precioso antifaz, porque cada unha das candidatas vai pasar ao teu carón e cantarche a oído a súa canción de amor favorita. Lo curioso es que estás máis guapo que antes. Está mellor, é verdad. Alba, tes lista a túa canción? Pois ven para aquí, atraviesa o muro e cántalle seductoramente Marcos. a Marcos no oído. Plantando patacas en la orilla del mar, te conocí. Plantando patacas con más tronco na man, me enamoré yo de ti. Te quiero, Marcos, te quiero, mi vida, es para ti. Bravo! Bravo! Toma, garda que non sei como vai. Lo puse en modo pro. Prepárate, porque agora é o momento de Uxía cantándote na orella. Dale,
Dale, don, dale, pa' que se mueva la yale, pa' activar los anormales, dale, dale, don, dale, pa' que se mueva la yale, pa' activar los anormales. ¡Madre mía, Marcos! ¡Dios! ¡Dios! ¡Qué calor! Chega o momento, Marcos. ¡Guau! Madre mía, y preferías ir al lugar, cabrón. Madre mía. Madre mía. Madre mía. ¡Guau! Entramos calor, pero hasta arriba. Non me extraña. Bueno, pois vouche a dicir a verdade. Aquí hai mambo. Chega o momento de dicir quen é a muller que vai... Xa che gustaría, Marcos. Anda, marcha para lá. Moito barco pa pouco patrón. Forte o aplauso para Uxía e máis Alba. Por favor.